Un novo programa de Lecer chegará a Ribeira este mes de outubro, co obxectivo de crear un espazo seguro e inclusivo para adolescentes. Trátase de Ocio con Alas, unha proposta que busca fomentar a participación, a autonomía e a integración social. Este programa, impulsado pola Asociación Ágape, comezará este venres na Casa da Xuventude de Ribeira e desenvolverase durante toda a tempada escolar, ata o mes de xuño de 2026. O proxecto conta co apoio do Concello de Ribeira e tamén da Cofradía da Dorna. En concreto, este programa chamase Ocio con Alas e vai a tratar de xuntanzas que se van a facer na Casa da Xuventude en diferentes fases, que agora nos explicarán. Comezamos con esta primeira fase agora en outubro e novembro, e nelas, como me comentaban elas, vaise a priorizar o que ao público xuvenil quera, non? Pois dende talleres ata, non sei, ao mellor algo máis no que se fale, algún xogo, etc. As actividades sempre van a planificarse desde os seus intereses, desde as súas inquedanzas, e iso é un pouco o obxectivo, crear un vínculo e un grupo de iguais e despois conseguir unha autonomía e unha participación na comunidade. O programa, destinado a adolescentes que busca un espazo de lecer sen presións nin etiquetas, incluirá actividades creativas, xogos de cohesión, saídas na comunidade e formación de vínculos reais entre os participantes. Estarán dirixidas por profesionais e unha das súas características principais é a súa metodoloxía adaptada, que ten en conta as necesidades de cada mozo ou moza, favorecendo a súa autonomía e expresión emocional. Unha excusa, non, para normalizar as persoas con este tipo de neurodiverxencias e animar tamén a xuventude de todas as variedades a que veñan, a unir relacións, non, con todas estas persoas e a normalizar, xa vos digo ante todo, que todas as persoas somos diferentes, non, e temos diferentes carácteres, así como diferentes opinións, diferentes comportamentos, non? O proxecto desenvolverase en 3 fases. A primeira, Neno Seguro, centrada na cohesión e confianza. A segunda, Alas Curtas, na que se fomenta a participación activa e a iniciativa. E a terceira fase, Voar Alto, que permitirá aos participantes organizar as súas propias saídas e actividades. Que os rapaces, os mozos e as mozas van a ser o centro de atención e de onde van a sair as ideas, onde van a sair os proxectos que eles mesmos queren levar a cabo, porque é importante fomentar a imaginación e a forma de poder levar a cabo os proxectos desde a necesidade ou a ilusión dos propios mozos e mozas. As inscricións poden realizarse contactando coa Asociación Ágape a través do seu correo electrónico ou por teléfono. As prazas son limitadas e exixe ser socio ou socia da entidade para participar. Ocio con Alas é unha oportunidade para que a mocidade de Ribeira atope o seu lugar nunha comunidade que apoia o seu crecemento persoal e social.